A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense vende a aprobar as bases do programa Ter Nadal, dotado con 108.000 euros e que responde ao compromiso adquirido polo presidente provincial, Luís Menor, na súa condición de presidente da sección de Vilas Termais da FEMP, xa que este programa servirá de guía para este organismo estatal. O obxectivo da iniciativa é dar resposta a un compromiso adquirido no mes de xullo e que vai redundar nun mellor servizo en maiores oportunidades económicas e de desenvolvemento dos balnearios da provincia. O propósito das vilas termais da FEMP neste eido é establecer apoios públicos para desestacionalizar os balnearios e fomentar a súa apertura en decembro. De feito, este programa da Deputación está chamado para servir de guía ao resto de sección de vilas termais. Todos os balnearios da provincia terán a posibilidade de participar en Ter Nadal, abrindo e persoalizando o número de turnos que consideren. Segundo as bases aprobadas, poderán ofertar quendas de entre 5 e 20 días e tamén poderán deseñar actividades orientadas a diferentes colectivos, con especial atención aos máis vulnerables nesas datas, desde a perspectiva da saúde emocional. Precisamente o turno especial de entre o 23 de decembro e o 7 de xaneiro irá preferentemente dirixido ás persoas que sofren soidade non desexada, cunha intención clara, que esas persoas que viven soas poidan pasar esas datas acompañadas nun balneario da provincia.